Desesperados, compañeira, tamén están pois amedrentados porque efectivamente os ladróns aproveitan as noites para entrar polas portas, neste caso aquí a peluquería Rossi que entrou por aquí abaixo, xa está pois arranxado. E falamos con ela, con Rossi, como foi ese momento de atopar a porta rota? Entendemos que estades amedrentados, é así. Hola, pues fuera a las 7:30 de la mañana, que yo suelo madrugar, y cuando me encontré pues lo que es la parte de abajo pues toda abierta. La verdad que me asusté, me quedé un poco bloqueada. En ese momento llamé a la Guardia Civil. Lógicamente no entré por miedo, por bloqueo y por miedo. Aún me dijo la policía, no entres, no se te ocurra entrar, no entré. Y entraron por la parte de abajo y bueno, me imagino que irían a robar dinero, lógicamente. No tengo caja fuerte porque no tengo caja, trabajo con el TPV, tenía algo de suelto y la verdad pienso que no lo vieron. Tes medo de que che volvan a entrar? Pues sí, tengo miedo que me vuelvan a entrar, muchas veces vengo también pues a controlarla, te levantas mal ya, sobre todo los primeros días pues me levantaba mal, ¿no? Una vez vine aquí por aquí a no sé si fue a las 5:30 de la mañana o las 6 para controlar, ¿no? Estaba con miedo. Y bueno, hasta ahora pues no me ha entrado. É unha sensación, Graciña Rossi, que, bueno, que comparten o resto de comerciantes. Estamos agora con Vero. Que negocio tes ti e como foi o teu roubo? Pois eu teño un centro de estética, tamén aquí un pouco cerca de Rossi, o mismo modus operandi. Romperon un cristal, entraron, bueno, no meu caso abriron romperon unha hucha e a outra abrírona, porque de unha asociación que hai aquí no barco da Patrulla Felina, esa non ten para abrir. Entonces en esa sí que non sei que cantidad había. Na nos había pouco porque había vaciado fai pouco. E foi o que roubaron. Esas dúas huchas e un móvil de empresa, que o deixábamos ali encima sempre. Supoño que despois tomarías algunha medida, algunha precaución, estades tamén con medo, entendo. Bueno, ahora o móvil xa non o deixamos e puxemos cámaras, por si, bueno, podemos axudar a algo máis. Unha vaga que decimos, compañeiros, que leva pois desde hai uns meses, pero se acentúa cada vez máis. Estamos con Jacobo, presidente da Asociación de Comerciantes. Os veciños xa non saben que facer, os comerciantes. Bueno, a verdad que é un pouco de risa, non, por decirlo así, porque todo o mundo sabe quen é, todo Guardia Civil, Policía Local fan un traballo que é o que teñen que facer, vamos, que está ben feito. Eu principalmente falei con eles en persoa e está todo ben. O que pasa que a xustiza é que é, o sea, a xustiza é que é, estamos pendentes de que a xustiza faga o seu traballo e poda, nunca mellor dito, pues, haber xusticia. Que medo temos? Pues, a ver a quen nos vai a tocar. O sea, ves pola mañá a traballar e dices, a ver se me rouban a min. E despois hai o que fala todo o mundo. Temos medo tamén de que algún negocio, ou esperemos que non, que toquemos madeira, non, que non empecen a entrar nas casas particulares, que alguén faga algo pola súa conta, porque ao final tú acabas un pouco xa desesperado. Tú estás no teu negocio, entran o negocio, non che rouban nada, volven a entrar, non che rouban nada, e que hai negocios, está aquí Joaquín ao lado 5 veces, aquí está Jorge na tenda de Rita outras 4 veces, e dices tú, é que son tantas veces xa que acabas desesperado, sabendo quen é, porque se non sabes quen é, pois bueno, tocouche, pero ao final isto é un pueblo, cada vez que hai esta ola de roubos, cada determinados anos é sempre o mismo modus operandi, a mesma situación e as mesmas persoas. Bueno, pois graciñas a todos por atendernos. Agardamos que, como ben dice Jacobo e compañeiros, pois que non continúe esta vaga e que se poida buscar unha solución.